Bueno, pois boa tarde, moitísimas grazas a música no claustro, a Samuel, a Beatriz por ternos convidado a este foro para a divulgación dos oficios artesanais, bueno, presentando unha faceta máis deses oficios artesanais que ten a ver con este mundo do órgano. E temos o prazer de poder facer esta presentación aquí a pé de órgano, nunca mellor dito. Eu vou facer, digamos, a parte folclórica desta intervención, vou facer as presentacións, vou falar dos aspectos máis divulgativos, máis festivos dun proxecto no que levamos traballando moitos anos. E despois Andrés pasará a falar de aspectos e cadra máis técnicos e abrir un pequeno debate por si tendes dúbidas que supoño que xurdirán a moreas acerca do que é este descoñecido mundo dos órganos, en particular dos órganos galegos. Vounos presentar, eu son Belén Bermejo, Andrés Díaz, entre outras moitas cousas, porque a vida está como para ter pluriempleo, prácticamente para moitos e moitas de nós, pero somos membros do que chamamos equipo de catalogación e divulgación dos órganos de Galicia, que foi un proxecto que naceu hai xa algúns anos, que se botou a andar aló polo 2007, que se formalizou máis ben cara a 2008, e tivo financiación, tivo apoio por parte das institucións, daquela, en principio, a Consellería de Cultura e Deporte, que despois pasou a ser Consellería de Cultura e Turismo. Estivo ata 2010, máis ou menos, funcionando con apoio institucional, e a partir de 2010 e ata a actualidade, pois continúa, pero xa a base do que podemos dicir un esforzo máis a título individual e sen apoio institucional. O proxecto de catalogación, pois claro, como o seu nome indica, o que pretendía era catalogar. Agora mesmo se falou da importancia do que é a catalogación do patrimonio, non só porque non existe a nivel legal mentras non se catalogue, senón porque non se ten conciencia del, e ese é un dos maiores perigos que existe para os bens culturais, o non ter noción de que existen, e se existen, e se sabe que existen, pois non ter noción de cal é o seu auténtico valor. E con esa intención iniciamos esa andaina, puxémonos mans a obra para saber daquela, pois, que órganos había en Galicia, onde estaban, como estaban, en que estado estaban, porque non tiñamos nós mesmos, que éramos persoas máis ou menos relacionadas co mundo da música, particularmente co mundo da música antiga, non tiñamos moita noción de cal era esa situación, o porqué de como chegamos a facernos esa pregunta. Teríamos que dedicarlle tamén unha outra introdución e non temos tempo, pero cando nos plantexamos esa cuestión, como están, onde están os órganos galegos, pois tiñamos poucas respostas. Hai que ter en conta que daquelas non había, no ano 2007, cando nos empezamos un poquinho antes, e cadra no 2006, non sabíamos, non había un listado simple de cantos órganos había en Galicia. Non tiñamos resposta nin por parte das autoridades eclesiásticas que non tiñan feito ese listado, elas mesmas non sabían cantos órganos había en Galicia, non nos podían dar nin sequera unha cifra, e tampouco a Administración de Patrimonio. Polo tanto, só quedaba coller o coche e sair polas estradas e ir, pois, prácticamente lugar por lugar, espazo por espazo, intentando descifrar onde estaban eses órganos. Algúns datos tiñamos, obviamente, había xa algúns listados parciais por provincias, algunhas informacións sabíamos que en lugares relevantes, como poden ser as catedrais, esta de Tui, en Santiago, obviamente, pois sabíamos onde efectivamente había órganos, había outros sitios onde sospeitábamos que podía habelos, pero tiñamos que ir ali a comprobar se estaban ou, se sabíamos que había, se continuaban estando, porque esa era outra cousa, que os órganos continuaron a desaparecer
ata podemos, bueno, xa vai pasando o tempo, cada vez paso máis tempo, pero ata datas certamente recentes. Polo tanto, alá saímos á busca dos órganos que podían existir en Galicia. O que puidemos percibir nesa primeira sondaxe, para facer ese listado, era o estado absolutamente deplorable no que se encontraban os órganos. No seu estado físico, eso era xa saltaba a simple vista, pero tamén o grande descoñecemento que había acerca do valor dos instrumentos, porque se algo se valoraba como moito eran as caixas, pero o problema que notábamos que era importantísimo era que se descoñecía que detrás desas caixas había un instrumento, e non un instrumento calquera, senón un instrumento, en moitos casos, que fora histórico, nos casos nos que seguía vendo algo, porque en un gran número de casos falará Andrés desto, xa non había nada detrás da caixa, pero noutros casos sí, e cando había un instrumento non se tiña en conta que había que conservar a caixa. Claro, aquí vemos dúas caixas, pero é que dentro había algo tan valioso como a caixa, ou máis, me atrevo a decir pola parte musical que me conmove máis que a parte máis exterior. Polo tanto, ese descoñecemento, ese desleixo que nos percibíamos que existía, pensábamos que había que poñer remedio, e a primeirísima das accións tiña que ser catalogar, non só facer un inventario, non só enumerar onde estaban esos órganos, bueno, en que localidades, en que espazos estaban, senón tamén facer un inventario crítico, é dicir, valorar como estaban, facer unha valoración das necesidades máis inmediatas, incluso priorizar as intervencións que eran necesarias en órganos que, bueno, polo seu valor, e se seguían así, pois corrían graves riscos de desaparición. O equipo que se formou daquelas, pois era un equipo interdisciplinar. Ali había pois unha organista que é profesora Marisol Mendive, profesora de órgano do Conservatorio de Ourense, pero había máis xente, había organeiros, había expertos en restauración de bens culturais que se ocupaban máis ben da cousa das madeiras e dos elementos exteriores do armazón da caixa do instrumento. Había técnicos do audiovisual para documentar todos os traballos, para fotografiar con fotografías de calidade. Había unha persoa, que era Andrés, que se encargaba da investigación de arquivo, porque, como él mismo dirá, a investigación de arquivo é fundamental para a protección destos bens, porque da investigación de arquivo se obteñen datos fundamentais, sobre todo a nivel de protocolos notariais, de contratos, obtemos moitísimos datos moi valiosos de como eran esos órganos en esencia, porque moitas veces nos atopamos uns instrumentos xa moi deturpados ou polos que se fixeron intervencións en moitos casos moi recomendables, noutros casos non, son como a evolución natural dos instrumentos, fixéronse intervencións que teñen tanto valor como o instrumento na súa orixe, porque son o devir natural dese instrumento para adaptalo en certos casos pois a novas estéticas ou novas necesidades, pero, bueno, dai desa investigación de arquivo sigan obtendo un montón de datos importantísimos para afrontar o que sería a restauración a futura restauración dos órganos galegos. E, sobre todo, para aportar, que é moi importante en organería, unha base científica. É dicir, que as intervencións que se fixeran nos órganos a partir de aí non fosen aleatorias, non fosen froito dunha idea iluminada de calquera que decía que podía arreglar o órgano, senón que tivese unha base realmente científica. Bueno, pois ese foi o noso traballo durante máis dunha década, xa case vai década e media. Todo iso foi adobiado pois con diversas actividades, porque había unha parte fundamental, ademais do que era a catalogación de difusión, non? Difusión da propia catalogación que se estaba a facer, pero tamén de difusión
dos valores dos órganos, e a través de concertos, a través de diferentes iniciativas, visitas guiadas, percorridos pola paisaxe organística galega, todo eso asociado a diferentes festivais, como decía Samuel, diferentes iniciativas musicais que se asistían en Galicia. Ese proxecto, ademais, tiña unha parte fundamental que non chegamos a desenvolver: catalogación, difusión e, en terceiro lugar, a formación. E aquí xa vou dar a palabra a Andrés, porque isto xa é o tema que é o cerne do que se está hoxe tratando aquí. A formación. Formación de que? Formación de organistas, porque, bueno, se se restaura un instrumento destas características, supón unha certa inversión, podedes imaginar, polo tamaño do instrumento, non é unha obra barata. Pero se non hai despois ninguén que toque, que poña en uso ese instrumento, esa restauración non ten sentido. Polo tanto, había que formar organistas, porque en Galicia non hai, prácticamente. Hai unha soa profesora, non é ni sequera titular, é un posto interino, nun conservatorio dos varios que hai en Galicia, e a canteira de organistas pois era mínima. Entón, se trataba tamén de revitalizar a profesión de organista. Pero despois está a formación de artesáns especializados nun campo complexísimo e moi necesitado, porque o de organeiro é unha profesión extinta en Galicia, desgraciadamente. E é moi importante, porque podo dicir así, a título ilustrativo, que cando organizamos un concerto de órgano, hai que afinalo. Algo tan simple como afinalo, que non é restauralo, eso xa é outro capítulo, pero só afinalo pode costar 3 veces o que cobra o organista. E iso porque temos que traer de fora alguén, porque aquí non hai persoal capacitado para facelo. Entón, xa non falo máis porque eu me estou liando moito, voulle dar o paso a Andrés, que vai continuar con todas estas cuestións. Vale, gracias. Escoítase ben, non? Ben, entón, bueno, engarzando co que estaba falando Belén, esta cuestión artesanal dos instrumentos e dos seus constructores. Vou a falar un pouco de cal era a función do que implicaba facer un instrumento desto no seu momento, no pasado, hoxe en día, e logo tamén, porque xa que estamos en Galicia, tamén algúns dos resultados de tipo histórico, non? Así, 4 pinceladiñas, non? De cousas que fomos descubrindo, que algunhas que non se sabían, outras que descubrimos e outras que nos viñeron a descubrir tamén, como pasa moitas veces, non? Bueno, quenes construían estes instrumentos? Pois unha figura, a diferencia dos moitos mellor que traballades aquí nun taller, que estades unha persoa ou dúas, non? Os constructores dos instrumentos era o mestre organeiro. O mestre organeiro é o cumio dunha organización relativamente complexa. Como curiosidade, para que vos fagades unha idea, no órgano de Iria Flavia, coñecedes a colexiata de Iria Flavia, que foi o meu campo de traballo desde o punto de vista documental cando empezamos co proxecto para practicar, non? Para coñecer un pouco a documentación que se xenera alrededor dun órgano. Ali, por sorte, se conservan os pagos durante 1 ano e medio a todas as persoas que traballaron, chegaron a traballar 30 persoas para construir o órgano, 30. Quen daba todas as instruccións é o mestre organeiro. O mestre organeiro ten que decirlle ao canteiro. Daquela non había AutoCAD, pero o tiñan na cabeza, que tiña que comerlle un trozo ao muro, porque senón non collía a caixa, ou tiña que chamalo máis adiante, porque había que tirar parte dun arco, ou todos eses traballos. Carpinteiros locais, ferralleiros, ferreiros, e, por suposto, o propio mestre co seu equipo, que daquela eran, pois, a mellor 3 ou 4 persoas, un ensamblador, é dicir, artesáns da madeira, por suposto que facía a caixa, non? Que isto non se pode facer a caixa, como podedes imaginar, non se pode facer a caixa e a estrutura interna sin unha coordinación entre a persoa que fai o interior e quen ten o deseño do órgano na súa cabeza. Entón, históricamente, pois é o cumio dun equipo, digamos, desde o punto de vista da lutería, un pouco máis abondoso que o que é un luthier de constructor de laudes, ou de violíns, ou de guitarras, ou de calquera outra cousa. Aquí había, digamos, como unha estrutura un pouco máis grande, non? Históricamente, e hoxe en día tamén, non? Hoxe en día os talleres de organería pois son
son hasta os máis pequenos, pois teñen 4 ou 5 persoas, non, esos talleres. De logo, con especializacións diversas, non é mesmo facer tubos de madeira, tubos de metal, etcétera, etcétera. Non vou estenderme moito aí, logo se queredes preguntar algo, pois me preguntades a onde eu sei. Hoxe en día hai unha diferencia, antes construían órganos, hoxe fan 3 cousas, polo menos, construen órganos, por sorte algún, moitos de vos tamén, que sodes luthiers, tamén restaurades, pois restauran, e nos órganos, que non sei se nos outros instrumentos tamén, bueno, si a partir dun plano así, reconstrúen. Todos esos traballos, cando un se atopa con un órgano, construir un novo, restauralo ou reconstruílo, sobre todo estas dúas últimas cousas, a reconstrucción e a restauración é imposible, é impensable, xa sei que tamén me ibas a decir, para un violín tamén, por suposto, pero nos órganos é impensable sen unha investigación histórica, bastante profunda. Porque o órgano que vemos, como xa comentou Belén, xa para non repetirme, pode estar no estado original, pode ter sufrido intervencións, as intervencións poden ser algunhas relevantes, outras moi pouco, ou que han deturpado ou cambiado a esencia do instrumento e que convén ir para atrás, pero eso non se pode facer. Bueno, isto, evidentemente, iso ten que ter unha fundamentación moi rigurosa e obxectiva. E a obxectividade se trata de buscar, cando é posible, aparte polo coñecemento técnico que teñan os constructores, que xa non só teñen que saber de instrumentos, sino teñen que saber de como se facían os instrumentos do pasado, ou xa teñen que ter un coñecemento profundo tamén do seu oficio no pasado, xa non hoxe en día, non? Pois ten que ver, por un lado, por ese coñecemento e, por outro, soportado pola investigación documental, non? Investigación documental, pois contratos, por aquí, por exemplo, aquí se conservan contratos destes órganos, incluso do aumento que se fixo en 1750, e de outra moita documentación sobre a súa historia, evolución, hasta dos usos, non, que tiveron. Na catalogación dos órganos, pois esa rama de arquivos tocoume a min, onde había que aportar ese contexto, ese coñecemento, xa non só incluso de instrumentos específicos, que eso é importante, sino tamén hai que ter unha visión panorámica, en este caso unha visión panorámica de Galicia, é dicir, de que estamos aquí, ante o conxunto dos órganos galegos, que conxunto é? É un conxunto importado, é un conxunto onde aquí os organeiros galegos tiveron algún traballo, hai influencias de fora, e de aquí para alá, é dicir, todo ese tipo de... Todo eso, bueno, se non sabían na Consellería cantos instrumentos tiñan, cando digo, home, que había máis de 3, sabían, pero se lle decimos hai 1000, pois debe haber 1000. Se decimos hai 30, pois serán 30, non? É dicir, cantos hai, e logo, un pouco ese contexto, é dicir, houve organeiros aquí, non houve, etcétera, etcétera. Bueno, entonces, vos comento algúns fitos desa investigación, para que vos fagades unha idea do panorama organístico en Galicia. Bueno, direivos que hai sobre un centenar deles, históricos, é dicir, que conservan material histórico en un grado relevante, pois estaríamos falando sobre 20, 25, non vos podería... Teño por aí a base de datos, pero podería darlo con máis precisión. Pero digamos que non temos unha colección no tamaño moi grande. De acordo? Porque pensade que na provincia de Palencia xa teñen 100, para que vos fagades unha idea. Bueno. A pregunta que nos facemos aquí como galegos, e en Galicia había talleres e tal? Pois, por suposto que sí, non? Porque había moitos clientes, falábamos antes, os clientes eran as catedrais, as colexiatas, os mosteiros, todos, salvo os jesuítas, todos os demais tiñan órgano, o sea, cando vexades un monasterio en Galicia dos grandes, todos había, vale? O sea, non o dividedes cando non dous, non? Hai unha actividade moi potente, coñecida, no século XVI, e logo no século XVIII, non? Con estos principios do século XVIII, como son estos, bueno, a Cais e tal, de 1716, aínda que parte do material algún seguro que foi anterior, e logo sufriron cambios. Pero sobre todo no 18, bueno, eso coincide con moitas cousas en Galicia, ides por aí e vedes que están todas as igrexas parroquiais, o campanario e tal, son todos do século XVIII, un momento de especial riqueza, non? Supoñemos que pola pataca e o millo, e gracias a pataca e o millo, pois temos tamén órganos, non? Moitos órganos do século XVIII, se fixeron moitos, non? Houve organeiros en Galicia, tamén que é algo importante descubrir, pois bastante potentes, mesmo con influencias curiosas, por exemplo, vos estades agora aquí, e vos comentarei un detalle, vedes que estes órganos teñen os cubos son esos, os conxuntos de tubos que saen para fora, e vedes que son triangulares. Bueno, se alguén atopa un cubo
triangular en el Reino de Castilla o en el de Aragón, que me avise, porque solo hai en Galicia e en Portugal. Non sei, mellor hai unha e estou tirándome a... Pero, bueno, eu teño falado con xente, normalmente os cubos son redondos, esos cubos son de influencia holandesa e alemana. De acordo? E esa influencia só existe en Portugal e en Galicia, curiosamente. Estos cubos, o sea, esa forma triangular, vedes aí as columnas de tubos, hai unhos que teñen sección triangular, os estades vendo desde abaixo, e normalmente son redondos ou planos, redondos en Castela e estos son triangulares, o sea que só hai. Por exemplo, hai características especiais. Estades vendo dúas caixas semelgas, os instrumentos non eran semelgos, o instrumento un era máis grande que outro, as caixas semelgas que hai por toda Castela, que veredes se viaxades por aí, todo eso nace da Catedral de Santiago. É algo que se irradia de Galicia para fora, e mesmo para Portugal, vale? A principios do século XVIII. Hai caixas semelgas no Renacemento, algunhas, algo que se perde e todo ese movimento aparece de aí en adiante. Radia desde, empezan aquí Santiago, os seguintes son os de Mondoñedo, Tui, en Lugo xa estaban feitas as caixas anteriores aos órganos barrocos de Santiago, son de 1705 hasta 1712, as caixas, os órganos dentro xa non ten nada que ver, non? Pois toda esa... Dese intre hai unha serie de organeiros aquí en Galicia, unhas escolas de organeiros que traballan mesmo fora, en Asturias, en Castela, antes falaban un era aquí de Río Torto, dos ferreiros de Río Torto. Bueno, pues por esa tradición houve un organeiro de Río Torto que traballou casi toda a súa obra profesional, está feita en Castela, non? É dicir, hai especificidades, hai cousas orixinais aquí en Galicia. Poudo haber máis no Renacemento, aí xa non o sabemos, pero, por exemplo, aquí hubo como mínimo 2 órganos traídos de Flandes, en Galicia, e hubo un organeiro, moi pouco organista organeiro na Catedral de Santiago, que era veneciano, que foi organista de Enrique VIII, ni máis ni menos, e fixe un órgano palillo. O sea, probablemente houvese moitas influencias, non sempre miramos a ver se nos conectan co AVE con Madrid, pero sabedes que polo mar se chegaba moito máis rápido daquela, e todos os barcos pasaban por aquí, e moitos deles. Entonces, isto non podemos afirmarlo documentalmente, pero é moi plausible, non? En Pontevedra tiñan un órgano traído de Flandes, esta figura así, non? Daquela hai unha especificidade e houve moitos organeiros, sobre todo no 18, no Santiago, no 18 había como mínimo 3 talleres simultáneos de organeiros, con todo o seu equipo. Normalmente o organeiro tería 3 ou 4 persoas e logo os extra que tiña que contratar para actividades específicas. E iso casi é o máis, aparte de descubrir os instrumentos, que me podedes preguntar agora, casi mellor que preguntedes, por se non podo falar, tírome por aquí por alá e non sei moi ben que queredes saber. Pero eso é casi para min o máis, desde o punto de vista histórico, máis relevante do proxecto, aparte dos propios instrumentos, non? Eso nos fai valorar instrumentos, pois, por exemplo, como estuvimos traballando aí unha semaniña en Vilanova de Lourenzá, pois facendo un informe sobre os instrumentos bastante a fondo, con un organeiro tamén traballando, mirando un pouco a documentación, que son de Alberto de la Peña, que era un organeiro nacido en Compostela. Daquela, 1760 e pico son eses instrumentos que están casi orixinais. Hai un señor que fai así, unhas tesouras, eso é que teño que acabar, que me preguntedes vos. Bueno, non sei, preguntad o que queirades. A min ou a Belén ou do que queirades. Entón significa que aquí tiña que haber 2 organistas, polo menos. Significa que aquí tiña que haber 2 organistas, me pregunta, sí, ou 3. Na Catedral de Santiago había 3, logo fillo de algún ou tal, 4, porque a veces tocaban os 2 ao mesmo tempo e a veces tocaban 3. Na Catedral de Santiago, comentareivos, bueno, ao quitar os coros, eso foi unha das grandes agresións, digamos, aos instrumentos, non? Digamos, unha das vítimas colaterais de quitar os coros das catedrais son os órganos. Na Catedral de Santiago, naturalmente, estaban arriba tamén as consolas, este tipo de consola que hai aquí, consola de ventá, e ali estaban. E ao quitar os coros, pois, desapareceron. Na Catedral de Santiago, bueno, este trozo de coro que está aí, estaba aí, facendo unha U, non? E isto estaba pechado, e había unha igrexa fora e a igrexa interior, non? Bueno, pois, na Catedral de Santiago, esa parte de aí, esa parte da U, había todo un corredor ao redor, sí? E eu atopei documentación de que chegan a ter os 2 órganos, outro pequeno portátil que subiron hasta arriba no fondo e outro abaixo, 4 órganos. E hai música policoral na Catedral de Santiago, a 5 coros e a 4, entón usaban todos simultaneamente. E iso era sen surround, porque
ali abaixo petaba. ¿Cuántos se perdieron? Si solamente hay 100, ¿cuántos calculados que se perdieron? Cantos se perderon? Home, en Santiago, por exemplo, debeu de haber sobre 30, casi 20 e pico. Na Catedral de Santiago había, aparte dos dous do tal, había os pequenos que chamaban realejos transportables, non? Que tiñan un ou dous, e logo había en capelas, de falar, non sei se coñecedes, pero a capela do Santi Espíritus, a capela de Alba, a capela de Mondragón, a capela... E hai outra máis, outra non me acordo como se chama. Había 4 órganos máis en capelas. Na Corticela había un órgano e organista, que era outro organista. Na capela do Santi Espíritus, o Racioneiro Santo Espíritus, que logo foron os que foron para a Igrexa da Universidade, había outro órgano e organista. O sea, había 3 organistas titulares pagados da catedral, algún que se viña por ali o necesitaban, botaban mal del, e organistas en outros, en capelas. E en Galicia se perderon, non sei, quero dicir, pensade estes órganos, por exemplo, houve outros anteriores, sempre que vexades un órgano barroco, eso significa que houve outro, como se tes un órgano de 1720, que son estos 1710 e pico e tal, hai outro anterior, e probablemente outro anterior, probablemente estos sean como os terceiros órganos, non? Bueno, de feito aquí houve un deles, que eso está sin publicar aínda, cando non dou feito, que é dun organeiro portugués. Outra das cosas que descubrimos tamén son a influencia de Galicia en Portugal. Non? Por exemplo, os órganos da Catedral de Braga son dun organeiro galego, de Simón de Fontanes, Fray Simón de Fontanes, que era un franciscano. E tamén para aquí, os organeiros do século XVII en Galicia, o organeiro da Catedral de Santiago, que era, digamos, o top, era portugués. O que está, el e logo o seu sobrinho. ¿Y hay algún órgano que se conserve entero, completo? Sí, prácticamente completos, e os de Lourenzá, por exemplo. Tamén logo os órganos non vai todo polo tamaño, o órgano de Abades, que é un órgano pequeniño en Silleda, non sei se sabedes, está a parroquia de Bandeira de Silleda, aí teñen un órgano de Novo, onde está prácticamente intacto, e ademais sabemos o seu constructor, que é o fillo precisamente deste Alberto de la Peña, Fray Felipe de la Peña, que foi franciscano. Os franciscanos dabanlle moito a construcción do órgano, eran moi aficionados. Unha última pregunta. Hai dúas, deixamos dúas, ou unha. Rapidísimo. O instrumento se firmaba con firma tallada na madeira ou en algún punto do instrumento, ou se sabía da construcción? Hai de todo. A veces dentro de unha parte do instrumento que se chama o secreto, que é onde, digamos, a arca onde se conectan o secreto, unha parte onde está a presión do vento, por onde se abren as ventillas para deixar paso aos tubos. A veces poñen unha etiqueta, outras veces non se firmaba, ou se houbo, se perdeuse, a veces incluso tes a sorte de ter a etiqueta e o tipo que a reformou o lado. Hai todo tipo de casuísticas. Outras veces tens que buscala, outras veces nos de Lourenzá está escrito dentro dunha táboa de madeira por dentro, polo castiñeiro, ali a lápiz. Ali quedou desde 1764. ¿Y a segunda? Es que hablaron de que había una carencia de intérpretes y de artesanos, ¿no?, en torno al órgano. Sí. ¿Y hay alguna iniciativa de propiciar ahora entre los jóvenes una continuidad? No. Resposta benísima. Pode repetir a súa pregunta? Sí, falábamos aquí de que hai un déficit de organistas. E de organeiros. De organeiros, dende logo, que é unha profesión en Galicia extinta, ninguén se pode autoatribuir, se alguén o di, minte. Organeiros e organistas, os dous fundamentais para a vida dos órganos. Non se pode restaurar un órgano sin organeiros e tampouco sin organistas que o toquen despois. Nos tiñamos nese proxecto a idea de que nas escolas de restauración, aquí hai unha, en Pontevedra, que se comezase a impartir unha especialidade que tivese a ver cos instrumentos en xeral, pero cos órganos en particular. Aínda que non fose para montar aquí grandes talleres de organería e construir órganos, pero polo menos para os labores máis elementais de posta a punto de un órgano, pois para dar un concerto, afinalo, afinar a trompetería, afinar o básico, non? Non facer o coche, pero si facerlle o cambio de aceite, cambiarlle as ruxías, o sea, unhas rudimentos de organería, non? Eso sería desexable. Redundaría na saúde dos instrumentos, tamén nos custos para cando festivais como este ou calquera, ou as propias institucións que os teñen, non? Para poder facer amaños, non? Claro, hai obras de certa envergadura que
non pode asumir unha persoa, necesita, o que falaba antes, nun taller moi potente, e con moito coñecemento, pero bueno, si saber o que se pode facer e o que non se pode facer, eso xa é unha maravilla. Sí, sí. Muchísimas gracias, Andrés. A vos. Y Belén, que trabajen también los docentes. Parabéns. Gracias.